Compañeiras, bons días, camaradas. Vamos a dar lectura a manifesto, un manifesto que se titula que sobran as razóns para ir a folga xeral. Isto xa o decíamos nós hai moito tempo. O noso novo coordinador, Callo Lara, que recordade que foi atacado brutalmente por esos medios de comunicación, que decían que era como un elefante dentro da chartería. Hoxe, 2 anos despois, ao final, hai folga xeral. Esquerra Unida ven traballando desde o ano 2008 por unha folga xeral e agora que está convocada intensificaremos o noso esforzo para que sexa un éxito. Case 5 millóns de persoas en paro, congelacións de pensións e aumento de edade de jubilación futuro próximo, recortes salariais e sociais, despido fácil e barato, máis poder para os empresarios. Nesta crise, os que traballamos e conozco a inmensa maioría dos cidadáns e cidadanas pouco tenemos que ver, pero somos os que estamos pagando as consecuencias. A crise económica que estamos padecendo é unha crise do sistema capitalista agravada polas ansias especulativas do capital financiero. Bancos, fondos de inversión, aseguradoras, todos os coñecemos. En España, a crise é moito máis grave porque existe un modelo económico perverso, defendido tanto por o PSOE como por o PP, de certos nacionalistas, baseado na especulación e na corrupción, con baixos salarios e escasa protección social, pérdida de dereitos para os traballadores e traballadoras e endeudamento das familias e das pequenas empresas, entre outras cousas. Esta é a causa principal de que o paro sexa o doble que en Europa. O gran capital financiero aproveita a crise para consolidar o seu dominio, reducir os salarios e as pensións, recortar ainda máis o pobre estado de protección social que existe en España, atacando o público e debilitar a democracia. O goberno de Zapatero arrodillouse fronte a esas exigencias e aplica un duro programa de ajuste que reduce os salarios do conjunto da función pública e congela as pensións. Aplica a reforma laboral, cabalando o despedimento e ataca as conquistas históricas dos traballadores e traballadoras e a entrega a mitad do aforro do país aos banqueiros para a privatización das caixas de aforro. O goberno di que estas medidas son inevitables, pero iso non é certo. Hai outra forma de sair da crise, apoiando a economía real e creando emprego. O goberno di que non, que existen os mercados, pero ao menos debería explicar que son os mercados, porque teñen nomes e apelidos ben concretos. Son os grandes banqueiros, Botín e compañía, e os que controlan os grandes fondos de inversión. Eles especulan coa débeda, controlan o Fondo Monetario Internacional e impoñen o consenso de Bruselas, do que tanto participan o PSOE como o PP, e tamén certos nacionalistas, para aplicar as políticas neoliberais en todos os países da Unión Europea.